ao menos repetir a ESO, verdade, Paula? A verdade é que sí. De feito, fixéronme ver as estrelas, pero máis nos la van facer ver os alumnos de cuarto da ESO, porque tamén teñen a súa versión de outras coñecidas cancións de Coldplay. Xa vedes que este ano foi ano británico na clase de música. De estrelas vai a cousa, sí. Primeiro tocarán Interestelar, e despois teñen outra, lembras? Por certo, que hora tes? Para saber cando vai rematando isto. Pois non teño hora. Mellor preguntemos a estes rapaces, que van a tocar Clocks. E creo que nos farán perder a noción do tempo. Estades listos? Un forte aplauso.